9 de xullo de 1991, o fútbol galego viviu un dos seus episodios máis dramáticos e máis bonitos ao mesmo tempo. Foi na última xornada. O Deportivo gañou o Murcia. Atención, posición correcta de Stojanovic, sai Fernández, o remate. E ascendeu. Aquela tarde, a tragedia acariñou Riazor. Y se quemó el Meigallo. Al principio del partido se quemó el Meigallo en Riazor. O día no que ardeu o Meigallo. En xogo histórico viaxa ata 1991. 18 anos despois, o Deportivo volveu á Primeira División. Ola, que tal? Saúdos e benvidos a unha nova edición do En Xogo Histórico, que neste caso viaxa ao ano 1991 para ver como un clube galego, o Real Club Deportivo, conseguía superar unha longa noite de pedra que duraba xa 18 anos. O Deportivo volvía á Primeira División e o facía derrotando o Murcia nun último encontro decisivo. Tiba que tiña que gañar sí o sí, e isto foi o que sucedeu. Kanatorovski. Atención, posición correcta de Stojanovic, sai Fernández, o remate, e gol de Stojanovic. Minuto 30. Stojanovic que acaba de marcar o segundo tanto do Deportivo. Pero aquel partido que terminou en festa ben o puido facer doutro xeito. A traxedia rondou o estadio de Riazor cun incendio na cuberta de preferencia que se producía ao pouco de comezar o partido, un partido que tivo que pararse grazas ao fenomenal comportamento dos afeccionados do Deportivo aquel día. Non pasou absolutamente nada e logo todo puido continuar con normalidade. Quizáis aí queimouse o Meigallo que duraba tantos anos. Semellaba agafado Deportivo, pero a pesar de eso os afeccionados non perderon a ilusión. Yo creo que hoy se quemó el Meigallo. Al principio del partido se quemó el Meigallo en Riazor. Primero pasamos mucho miedo por lo que podía ocurrir, pero yo creo que esa fue la auténtica realidad. Es que el Meigallo se quemó hoy en los primeros minutos de juego, ¿no? Pois aí quedaba ese Meigallo queimado. E con quen imos vivir este partido, con quen imos lembrar este encontro que supuso esa volta do Deportivo á Primeira División? Pois con futbolistas que participaron naquel partido, con xornalistas que nos lo contaron en primeira persoa. Presentamos primeiro os xogadores. A don José Gil, que tal? Hola, buenas tardes. Vaya lembranzas daquel partido, non? Muchas. Yo creo que fue un partido en el que se vivieron muchísimas emociones. Xosé Ramón, moi boas. Boas. Como estamos? Tamén moitas lembranzas daquilo, non? Pois sí, contento de recordar aquel día histórico e de haber participado en elo. Foi un encontro que o deportivismo agardaba durante moitísimos anos. Os 18 que estivo o conxunto coruñés en pisar a Primeira División. Naquela ocasión, a narración dos feitos correspondeu a un histórico do xornalismo galego e desta casa, don Jorge Mariñas. Que tal? Moi buenas, pois realmente estou moi satisfeito por haberme invitado, pero eso de histórico do xornalismo galego me parece unha pequena ou gran exageración. Bueno, viviremos e lembraremos o que foi este partido tamén coa túa narración. Bueno, con algunha das lembranzas que ti tes daquelo, creo que tes algunha lembranza especial do que foi non só aquel partido, senón o que era aquel equipo, algo que se producía con este equipo. Eu lembro, como todo o mundo, creo que o incendio da grada de preferencia da coberta é o que a imaxe que intenta todo o mundo dese partido. Pero eu teño unha lembranza especial posterior ao partido, cando a celebración nas rúas da Coruña aínda non existía o himno do Deportivo. Entón, en todos os bares escoitabas a mesma canción. Era Dale Ramón, que interpretaban os famosos payasos da tele. Esta que escoitamos, Jorge. Efectivamente. Pois esta é unha das lembranzas que tiña Jorge Mariñas, o noso compañeiro de tantos anos desta casa que narraba aquel partido. A pé de campo, naquela ocasión, e ademais con traballo de arreo por todo o que pasou, estaba outro compañeiro desta casa, don Benito Cores. Que tal? Saúdos, Óscar, saúdos. Imagino que tamén con moitas lembranzas daquelo, non? Era unha situación que tiña moito atranco, porque viño Deportivo de moitos anos en segunda división, había un equipo xeitoso para subir a primeira, había unha tensión, foi unha situación realmente espléndida de vivir. Foi
bonita. Eu sei que ti tes unha chave para saber por que o Deportivo conseguiu ese ascenso. Pois hai unha chave que penso que foi dese ano, a parte do equipo que tiña o Deportivo, que fixera un equipo xeitoso. Arsenio sempre dicía que os últimos 5 ou 6 partidos de segunda división eran os determinantes, eran os fundamentais para conseguir o ascenso. E conseguir o seu ascenso porque non sei se fora xa unha técnica do presidente Lendoiro ou do propio Arsenio de sempre deixar un fichaxe de última hora para ese reforzo. Este ano a fichaxe estrela fora Jukic. Xogou nos últimos 5 partidos, xogou os 5 partidos enteiros, 4 vitorias, un empate. Foi realmente o revulsivo e o punto desencadenante, o punto final para que o equipo chegara ao ascenso. Esa tranquilidade que necesitaba porque o equipo tuvo unha marcha durante o ano un pouco sempre casi nos postos de arriba, pero faltaba esa tranquilidade. Eses 5 partidos, ese fichaxe de Jukic, para min foi bastante determinante. Fala con coñecemento de causa Benito Cores porque seguiu o Deportivo toda esa temporada e sabe que foi o que pasou, o canto sufriu aquel equipo porque viña de 18 anos empezar a primeira división, é dicir, había un montón de aficionados deportivistas que non coñecían, non tiñan imaxe do Deportivo en primeira. Por qué? Pois porque a última vez que o Deportivo estivera na máxima categoría databa do ano 1973. E cando foi o último partido que xogara o Deportivo en primeira? Pois ese que estamos a ver. Xogaba o Deportivo no Estadio Vicente Calderón, ou no Manzanares, como prefiran, ante o Atlético de Madrid, coa mala fortuna de que o Atlético de Madrid tiña que gañar para ser campeón de Liga, e o Deportivo tiña que gañar para salvarse. Claro, a situación era moi complicada e o conxunto deportivista acabaría perdendo ese partido por 3-1. Incluso o Deportivo fallou un penalti ao longo dese encontro. Bueno, pois aí consumouse un descenso que despois levaría incluso ao Deportivo a terceira división, casas en sucesión de continuidade. Pero o que estamos a ver é a última imaxe que tiñan moitos aficionados do Deportivo, Jorge, antes de que o seu equipo volvera a primeira. Foron moitos anos. Evidentemente, 18 anos aí no pozo da segunda eran moitos anos. Eu quero facer unha pequena nota aclaratoria, non aclaratoria, senón eu seguí ver xogar o Deportivo en terceira división. O único ano que o Deportivo baixou a segunda despois deste partido e o seguinte ano baixou a terceira. Efectivamente. Despois de ver xogar o Deportivo en terceira división, como comprenderás, o ascenso a primeira no ano 91, para min, aínda que non podía expresalo públicamente, era algo especial, como foi despois o que sucedeu ao longo dos anos posteriores. Prieto foi o último xogador do Deportivo que lograba un gol en primeira antes desa volta despois do conxunto coruñés. Vemos esa celebración que correspondía aos aficionados do Atlético de Madrid, que naquel caso conseguían o campeonato de Liga. E que pasou durante todos eses anos? Pois moitos intentos frustrados de ascenso, os aficionados máis veteranos do Deportivo lembrarán o encontro ante o Rayo Vallecano, habíase o Oviedo frustrada tamén por unha arbitraxe moi complicada, a promoción do ano anterior ante o Tenerife, ascensos frustrados sempre no último momento que finalmente levaron ao Deportivo, á directiva que encabezaba Augusto César Lendoiro nesa temporada, a realizar un equipo pensado para o ascenso. E claro, que pasou? Que moita xente dicía, bueno, pois ascenderase dunha vez con todos eses fichaxes que despois veremos. Iso supuso que houbera tensión, Benito, que durante a temporada Arsenio fose cuestionado porque o equipo non conseguía colocarse dun xeito definitivo nos primeiros postos. Foi unha situación, vimos da promoción co Tenerife. En Riazor o ano anterior, Rommel Fernández destroza todo, outra vez a desilusión, que ti dis do Rayo Vallecano. Unhas desilusións, el Lendoiro que falla, pois ficha a Joshua, a Peyuralde, a Villa, bueno, un equipazo tremendo para a segunda división. Era o equipo de ouro da segunda división. En as primeiras 2-3 xornadas, sí, o equipo ponse primeiro, e despois flaquea. Despois da terceira ou cuarta xornada o equipo flaquea e a xente... Con Arsenio, eu seguino en segunda división, hai que dicir que nunca foi ben entendido na Coruña. Para mí pareceme un adestrador, depois no seguinte ano chegou Boronate, durou un par de xornadas. Estamos a ver o que foi o inicio dese proxecto, non? Cando se presentaba o equipo, con toda a ilusión do mundo, con todos eses fichaxes que estamos a ver neses nomes, non? Joshua, Albistic, Natalowski, Villa Uralde, Estoya, Alvis e Mújica, agora mesmo mellor non sonan demasiado, pero daquela eran futbolistas que viñan de xogar en primeira, e vos o sabedes. Incorporábanse ao vestiario xogadores que ian a dar ese salto de calidad. Efectivamente, yo recuerdo que cuando se había hecho esa serie de fichajes, el favorito para el ascenso éramos nosotros. Teníamos un auténtico equipazo, porque teníamos casi 2 hombres por puesto de mucha calidad. Entre lo que había venido de fuera, que era muy bueno, y lo que estaba creciendo,
porque estaba creciendo José Ramón, yo me acuerdo, y estaba creciendo Fran, o sea, ya veíamos que el equipo tenía unas hechuras para ascender. Sí, además é que o equipo comeza ben, e con triunfos pois incluso claros como ante o Rayo Vallecano nese partido que víamos, pero bueno, despois empezaron a chegar tamén os tropezos. E o que dicía antes, non? Tantas frustracións, José Ramón, vividas durante tantos anos, e a xente pensaba, bueno, estes van subir sí ou sí. Pero chega esta derrota, por exemplo, en Figueres e xa, pois todo se cuestiona. Sí, pero hai que recordar tamén que hai outros equipos que como estaban máis fuertes. O caso de Murcia, o Murcia prácticamente estaba ascendido da mitad da Liga. Pero acordo o que dicía sempre o míster, sempre dicía que con Felipe Mesones, o Murcia xa en temporadas anteriores, onde estuvera en Salamanca, por onde estuvera, era un entrenador que explotaba os xogadores e, o que diste, a mitad de Navidade, isto xa está ascendido, e depois sempre afogaba. Claro, nunca entonces, ascendía. Murcia o feito... pero el Murcia estuvo 35 jornadas de líderes. Despois, menos a última, estivo, e as tres primeiras, despois estivo sempre... Ese é o que ponía nervioso o aficionado deportivo, é dicir, que o Murcia prácticamente estuvese ascendido. E bueno, eso fai que nos, o non ser ao mellor demasiado regulares, creaba dudas. Pero bueno, despois visto o que pasou, despois de que pasase ese partido ese ano, ese partido non o podíamos perder, porque o Murcia viña menos... Antes de chegar a ese partido, todo o que estamos a ver, de derrotas, de triunfos, foi unha temporada intensa. Eu lembro esa temporada, os comentarios do Murcia, que todo o mundo decía que o Albacete acabará caendo. O sea que o Murcia vai a ascender fixo, entón a outra praza hai que collela no Albacete, porque o Albacete vai caer. E ao final o Albacete foi o que quedou primeiro na... Sí, porque o Murcia foi cada vez a menos, e nós nos mantuvemos, estuvo de Eu acordo creo con que é unha Benito teoría de Mesones, a min explicarame o mister, sempre explotaba moito os xogadores, os equipos polos que pasaba tiñan unha saída fulgura, pero despois pum, iba a menos. Recordar que las últimas jornadas, no sé si faltaban 5 o 6 jornadas, y el Murcia nos llevaba a nosotros 10 puntos. Mira qué tensión. Y hubo, creo yo que solo empató un partido en las últimas 5 jornadas, me parece. Le restamos muchísimos puntos ao Murcia. Sí, nesa recta final de Liga, e coa chegada de Yuki, cando empezaron eses resultados coincidindo coa súa chegada, non quero dicir que sexa tan determinante ou non, pero bueno, si non foi así, pero partidos tan dramáticos, por exemplo, como este ante o Salamanca, que se gañou no último suspiro, con moita tensión, con polémica e con Arsenio, co árbitro, claro, había todo ese sentimento de necesidade tan marcado que facía pensar en que isto ia complicarse, e, bueno, ao que se lle complicou ao final foi o Murcia. Deportivo foi quizáis a máis nesas últimas jornadas, ata chegar ese partido. Bueno, un partido, por certo, como pasa o tempo, Madre bendita. pero mira que difícil ás veces é traballar, porque mira o que che van facer aí os seleccionados do Deportivo, aí co can, que te parece? Había tanta expectación, eso Levante. Na Sí, señor, penúltima xornada de Liga. Había, moveranse, non sei se foron 8 ou 10 autobuses, había cantidad de xente, había tanta expectación e tanta ilusión. Era chave este partido. Que si a última xornada co Murcia, si o equipo non ascende, eu creo que desaparece, porque había... Mira, para situar a xente, esta era a penúltima xornada de Liga e o Deportivo tiña que gañarlle o Levante para chegar con esas posibilidades a última xornada. E, por certo, non vos perdades este gol de Villa, porque ese balón onde o colle, que si isto fai Cristiano Ronaldo un mes, estamos falando un mes del. Vaya gol o que consigo o dianteiro do Deportivo. Gol que, digamos, certificaba ese triunfo, un triunfo que facía que todo se situara na última xornada coa necesidade de que o Deportivo, iso sí, vencera, porque o empate ou a victoria do Murcia valía o Murcia para ascender. Así que, bueno, ti decías, Benito, claro, presentábase todo para ese último partido. Eu lembraba ambientes en Riazor, do ano do Rayo Vallecano, pero este tiña que ser sí ou sí, como estaba a cousa. É que xa te digo, había ilusión, pero eu vivindo despois no Deportivo outras situacións, como pode ser Champions, pero esa euforia, esa gana de que tiña que ser sí ou sí, tiña que ser sí ou sí, senón cando se perdeu a Liga, pois houve un hecatombe, tristura, pero eu creo que se ese ano Deportivo non ascende, non sei que podría pasar, Consecuencias graves. Sí, porque era unha... Estábamos en unha época donde el Deportivo estaba, digamos, cogido con pinzas. Económicamente estábamos justos. Entonces yo creo, había hecho una serie de fichajes de mucho dinero, entonces o se ascendía o yo creo que las consecuencias... Había un ambiente espectacular, coas aquelas famosas formigoneiras do ascenso que despois se lle chamaron, non, Jorge? E tamén o lembras, non? O que se producía naquele partido. Perfectamente, lembro perfectamente todo o ambiente que existía. A Coruña prácticamente, non vou dicir a totalidade, pero un tanto por cen elevadísimo, toda a semana non pensaba máis en que chegara o domingo empezase o partido.
Eu son dos que tamén, como Arsenio, decía sempre ten que pasar algo cando comezou O incendio, sí. o incendio. Había moita diferencia entre o partido este, o do ascenso, o Tenerife, cando se estuvo a punto de ascender. É que non tiña nada que ver, había moita máis confianza. Un pouco xusto, pero non, eu xa estaba no ambiente O vos, os Tenerife que nadie xogadores... pensaba ascender, Sí, porque sabes, nadie o creía. Había unha no, diferencia. no, no. A promoción con Tenerife foi un premio. Efectivamente. Esto era unha obligación. Era unha Teníamos obligación. obligación Claro, de ascender esa eliminatoria. O sea, esa O Tenerife Pero foi aparte de ser unha xogando normalmente, xogando ben e tal e cual, o equipo E con que os foi títulos de madurando, casa. sí, co da casa todo. isto de Porque acordo. falamos dos fichaxes, pero aquí falamos que decía o equipo que había ali con Fran, con Xosé Ramón, o mismo ese ano é o corne de Jon Aspiazu, que madre bendita, fixo un ano espectacular. Sabín, Bilbao, Santi Francés. Sabino era para poñerlle un monumento na Coruña, E un home que xogou todos os partidos. todos os partidos, é que era unha cousa tremenda, é que era un equipo. Eu podo dicir que eu disfrutei moito ese ano, os anos do Deportivo Perezano disfrutei moito porque vin realmente fútbol, vin Con gente espectáculo. de casa se hizo moi boa temporada. Queredes ver as imaxes de como preparaba o partido, a concentración previa? Vamos ver como quedaba aquelo, con Arsenio sempre pendente de todos os detalles. Bueno, con unha cuestión que eu quero que se aclare aquí. Que pasaba co viño nas comidas con Arsenio? Todo o mundo podía tomar viño, había xogadores que sí, xogadores que non. Que pasaba con ese viño? Arsenio medía todo, non? Son anécdotas, pero sí que intentaba controlar todo, dende que o xogador se responsabilizase, que se coidase, que a comida pois se alimentase ben. Mira, aí está Arsenio vigilando totalmente a situación. En esta última xornada non teñades viño. Todos con agua. No, pero xa o vino xa poñía na mesa os maiores como de huevos. Estamos hablando del vino, pero es que yo tengo visto a Arsenio quitar la leche a gente que a lo mejor tenía más propenso a engordar y decirle al camarero, no, a este no le pongas leche. O sea, la leche. Vixiaba todo. Mira, Martín Lasarte. Bueno, pues os xogadores todos aí concentrados para vivir este partido que, bueno, tiña esa presión engadida, non? Da obrigatoriedade que había de ascender, porque non se podía decir de outro xeito. Sí, Era obligatorio. Estábamos obligados por el desembolso que había hecho el club, por su situación económica y porque ya llevamos muchísimos años intentándolo. Yo creo que el Lendorio ha puesto todo o nada. Dijo, aquí o ascendemos y continuamos, o si no ascendemos, esto se va al garete. Eu sempre dicía, Augusto César Lendoiro, que dividían períodos de 3 anos, non? Comezou o seu mandato con todos eses problemas económicos os que recolleu o equipo, levando o Deportivo a semifinais de Copa. A seguinte temporada foi cando chegou a promoción, e na terceira foi cando conseguiu o ascenso. Ele sí que cumpría, digamos, eses ciclos de 3 anos, non? Para min este partido é o inicio. Hai 3 partidos, creo que importantes da historia, ou polo menos en canto ao que me tocou vivir a min, que é o gol de Vicente. Non descender, foi xusto o ano anterior a chegar a terceira. Eso é. Este partido e o ano seguinte o non descender a segunda. Estando en primeira da promoción contra o Betis. A partir de aí, pois chega Beto Mauro. Aí é cando se fai, cando nace o Superdepor, é cando o equipo, a entidade se fai grande. Jorge, o partido ia a empezar, había pois todo ese ambiente que víamos, ti coa responsabilidade da narración. Como lembras, non sei, esos minutos previos a vivir un partido que, a fin a postre, foi histórico co paso dos anos? Pois realmente para min era unha situación un tanto complexa ou complicada. Eu era un xereiro máis, un forofo máis e tal, pero tiña que controlar todos eses sentimentos porque evidentemente non iba a facer unha retransmisión en plan forofo. Entón, pois realmente costoume o el estar aí de algún xeito reprimindo todos eses sentimentos e todas esas gañas que tiña de prácticamente de gritar deportivo no medio da narración. Estábamos, lembren, no mes de xuño de 1991, a Televisión de Galicia ofrecía este partido que podía supoñer a volta do Deportivo á Primeira División. Que imos facer a partir de agora? Pois ir vivindo o que foi ese partido, coa narración de Jorge, cos comentarios de Benito a pé de campo, co que facían os nosos convidados e de cando en vez tamén con algunhas pingas que comentaremos aquí no plató de San Marcos. Imos co que foi ese Deportivo Murcia. Lembren, o equipo coruñés precisaba o triunfo para volver a primeira. Que podan facer outros equipos. Como saben vostedes, Murcia e Deportivo, no caso de non acadar o ascenso automático, teñen garantida o premio de consolación, neste caso de promoción, un premio que evidentemente non desexa ningún deles. E o obxectivo dun e outro é sair deste encontro xa como novo conxunto da máxima categoría do fútbol español.
Antes de pasar a ter as alineacións, vamos a falar co adestrador deportivista nestes últimos minutos antes do partido. Arsenio, tense que xogar toda a Liga nun partido fronte ao Murcia, fronte ao líder. Sí, esto es la realidad. Un partido muy importante, un partido que hasta ahora nadie pudo pillar la ventaja necesaria para poder llegar a este momento pues con suficiente tranquilidad para que este partido pues no tuviera esta importancia. Realmente pues é triste, as dificultades que se van a encontrar tantos como outros, e un dos dous ten que esperar o que lle veña ainda despois. E agora vamos a pasar, sí, coas alineacións dos dous plantéis. Felipe Mesones vai xogar con Fernández na portería, Puxo para xogar no Murcia, Fernández na portería, Núñez, Manolo, Sánchez, Correa, Juanjo, Comas, Eraña, Ricard, Juanito e Aquino. Aquino o home gol do Real Murcia por parte do Deportivo, o equipo que ven xogando nas últimas xornadas. Josu na portería, Yukis, Sabín Bilbao, Albistegui, Lasarte na defensa, Aspiazu, José Ramón, Fran e Gil no medio campo, e como dianteiros Villa e Stojadinovic. A Fumareda, que ven vostedes, corresponde a bancada de Xeral, onde está o Riazor Blues, a peña máis ruidosa de todo o Deportivo. E como decíamos, aí teñen a Stojadinovic e Villa xunto o balón para principiar o encontro que comeza nestes precisos momentos. Balón en xogo en poder do Deportivo da Coruña, concretamente o capitán Gil, pero balón fora de banda impulsado por Manolo. Sacou xa José Ramón cara a Albistegui. Xoga este con Aspiazu. Aspiazu para Sabín Bilbao. Bueno, son os primeiros minutos do partido que Lembres afrontaba con a necesidade de vencer. José Ramón, supoño que, bueno, nestes primeiros entes do partido intentando soltar os nervios, ¿no? Sí, si algo me acordo deste partido son dúas xogadas. Había perdido un balón creo que aos 5 o 10 minutos que nos pudo costar un gol. Non sei se foi en esa xogada, pero sí que o pasei mal por esa xogada. E sí que os nervios pois sí que se notaban, sobre todo ao principio. O que pasa é que neste caso, claro, eran nervios para os dous equipos. Era unha auténtica final. Isto é o máis comparable a unha final de Champions. Hombre, ellos tenían la ventaja de que a ellos les valía el empate, ¿no? Entonces, mientras el partido fuese corriendo, ellos iban a ganar en confianza, ¿no? Y yo creo que eso también les hizo acomodarse un poco. Ellos veían que a lo mejor nosotros no estábamos creando muchas ocasiones, ¿sí? É verdad que non hai puntos de comparación ao mellor en este partido porque cunha final de Champions, pero podo asegurar que a sensación debe ser moi semellante, porque do fútbol dá igual, se xoga tanto un que a veces... Mira, imos ver como se vivía o momento do incendio da cuberta de preferencia. A esquerda está saindo moita xente do terreo de xogo, concretamente as bancadas en fronte ou a tribuna, en fronte ás banquillas. Vexan vostedes a fumareda completamente negra das gradas que cubre a zona de preferencia deportivista. Puideron apreciar perfectamente nesas imaxes que prendeu lume a cuberta de preferencia, mentre segue o desenrolo do encontro, loitando por ese balón Gil, que finalmente se leva a José Ramón. Superó perfectamente a entrada de Correa, o centro de José Ramón, non vai chegar Stojadinovic, recupera o equipo murciano o balón e os pés de Ricard. Atención que os afectados entraron ao terreo de xogo, avisando o colexiado dese incidente do lume na cuberta de preferencia. O xogo detido por esta incidencia. Observen a fumareda totalmente negra que está saindo da cuberta de preferencia. Pues se fose pouco, non sei que pensabades aí nese momento. Yo creo que incluso salió el rumor de que se había provocado el incendio porque interesaba retrasar el partido para saber el resultado de otros partidos, ¿no? Entonces o sea, ¿qué ocurre? Que se les fue de la mano al que lo intentó, creo que se les fue de la mano, ¿no? No, porque ademais non tiña sentido, porque neste caso realmente os dous equipos estaban a xogarse entre eles o que era o ascenso. Entón, bueno, imos a escoitar tamén que se dicía neses momentos. Que baixaron o terreo de xogo, moitos deles aínda abandonando as súas localidades.
os dous equipos e o trío arbitral que se retiraron novamente. Arsenio, algo inaudito esto. Siempre ha de pasar algo, me cago en la leche cuando tenemos que jugar algo importante. Xa ven vostedes as palabras de Arsenio realmente preocupado polo que está pasado, a concentración que teñen os xogadores do Deportivo e que agora parece que perderon. Isto está prácticamente imposible, son moitos os medios que están aquí. Vamos a falar de novo co presidente deportivista a ver cal é a súa opinión. Señor Lendoiro, que pasa con todo este fogo? Pues vamos a ver si nos lo aclaran de inmediato, ¿no? En este momento vamos a un tema muy peligroso, a ver cómo se toman medidas. Perdón. Benito, Arsenio estaba absolutamente desesperado. Estaba desesperado, xa vimos na entrevista previa, que tiña unha tensión. O míster vivía sempre os partidos, máis que por el, casi polos xogadores, porque sabía que o esforzo que estabas facendo estas cousas, porque é eso, e despois ten esta situación, eu, na situación del tamén estaría desesperado, Pois a isto se añadía ainda máis tensión, non? O partido, máis incertidumbre, máis dudas, a ver que vai pasar. Pois máis casi metódico como era el. Tedes que cantar os 15 minutos antes, tedes que tal, e de repente empeza o partido, cortas. Hai que entender tamén que, claro, con todas esas frustracións das que falábamos antes, Jorge, claro, que Arsenio decía, sempre ha de pasar algo. Por que dicía eso? Porque eran, pero moitos anos, e dice, bueno, pois unha máis. Sí, efectivamente. Unha máis. Arsenio era un home de frases. Eu teño unha que non esquecerei nunca, que foi precisamente o ano da promoción contra o Betis, despois de empatar a 0, cando iban cara a Sevilla para o partido de volta. Estaba Arsenio no aeroporto, estaba nervioso e dicía eu, Arsenio, pero ti con tantos anos que levas no fútbol, parece mentira que estés así preocupado. Dice, mira, tamén o Papa é o Papa, e cando chega aos sitios no avión, bico o chan. Non vai a ser, non? De todos xeitos, eu quería comentar algo sobre este tema do incendio que o dixen na retransmisión, que quería destacar foi a labor dos servicios de seguridade, porque entón os campos ainda estaban balados. Sí. Entón, abriron rapidamente. E rapidamente abriron todas as portas para que a xente pudiera sair ao campo. Vendo as imaxes, pudo É que ocurrir unha traxedia. situacións semellantes noutros campos que desgraciadamente se produciron pero absolutas traxedias. Aquí non, pois polo que dicía Jorge, non? Por esa rápida intervención dos membros de seguridade e tamén o propio comportamento dos aficionados, que foi absolutamente responsable desde o primeiro momento. A verdade é que sí. Aí están, con toda a tensión que se estaba a vivir xa de por sí no partido. Non sei canto tempo duraría isto, pero despois a xente volveu aos seus asientos e transcorreu o partido con toda a normalidade, non? Cando normal ao mellor hoxendía, pois iría ao mellor suspender o partido, xa. É que ademais, de feito, creo que, polo que, bueno, despois, durante anos despois, se venderan incluso máis entradas, non? Para que houbera máis xente no estadio. Iso puido supoñer algo realmente trágico. Facer unha aclaración a José Ramón. Isto durou eternamente para Óscar Benito e para mí, porque non teñemos información ninguna realmente. Entón, pois igual durou media hora como durou 3 días e medio. Non recordo canto. Queres saber canto, exactamente? 47 minutos. Madre mía. Eu pensei que habían sido 15, 20, pero claro, pois 47 casi minutos, que se fan longos. Non sei que fixeche desde aquela, marchades para os vestiarios? Sí, estábamos nos vestuarios, charrando, incluso cantando, porque non se sabía cando se podía. Entonces, bueno, cada un pois o levaba como podía. Bueno, pois son as imaxes do que se producía neses minutos en Riazor, xa decimos, durou 47 este parón, imos volver para ver como se estaba a vivir o que foron eses momentos de parón e cando se reanudaba definitivamente o xogo no estadio de Riazor. Ese incendio na cuberta de preferencia superior. Xa como poden ver, o colexiado González Lecue sobre o céspede, o encontro que se vai reanudar despois de case que 47 minutos de interrupción. O bote neutral e balón para o Murcia, xogando Núñez moi longo cara aquí non vai chegar este saque de banda favorable o Deportivo. Balón para Sabín Bilbao, Aspiazu, Stojadinovic, xogando con José Ramón, recibe Villa, meteu o pé Manolo, non hai falta e cortou agora Albistegui. Stojadinovic trataba de deixar para Aspiazu, se eleva o balón Juanito e o árbitro indica que hubo acción antirregulamentaria do xogador do Deportivo, polo tanto a falta favorable ao Murcia. Balón cara á área, cortou Martín Lasarte. Manolo
Deixa para Correa, este trata de xogar sobre Aquino, corre Albistegui, atención a Aquino que gañou a acción, o centro cara atrás Eraña, balón ao pau e atención a primeira oportunidade do Murcia nese lanzamento de Eraña que desviou Yosu, petando o balón no pau. Tiñade razón, lembradeos ben, era unha xogada que puido cambiar o partido, quen sabe esa historia do Deportivo. Sí, yo tenía más o menos un vago recuerdo de que al principio del partido el Murcia había tenido alguna ocasión que nos podía haber fastidiado. Claro. Vaya susto eso, sí. Sí, a verdade é que... Si ainda tes cara de asustado agora. Sí, porque se hubiese marcado, home, nunca se sabe, pero sí que, ao mellor, incluso hasta a historia do Deportivo, é increíble, como mellor unha xogada, un gol, se pode cambiar todo. Ti tamén dicías agora, Benito, que esa xogada, que sufrimento. Aí estaba no partido de sufre realmente, madre mía, pensando outra vez nesa afición, no equipo en sí, dice, pobre de nós, se chega a marcar ese gol, José Ramón queda marcado aí, eso quedas aí no libro blanco. Calquera que vivira eses anos anteriores, Jorge, pensaría, se entra ese balón, o Deportivo non levanta ese partido. Pois eu pensaba eso, evidentemente o que decía José Ramón, nun partido non se sabe o que pode pasar, porque un gol se pode remontar, pero eu creo que aí o Deportivo afundiríase psicolóxicamente e ia costarlle moito, mentres o Murcia todo o contrario, o Murcia atoparíase. Teníamos gente con mucha experiencia. Non era o mesmo que a temporada anterior, que cando marcou o Tenerife en Riazor acabouse o partido. Se ese partido dura 2 anos, o Deportivo non mete un gol. Non mete un gol, pero yo creo que en este partido nunca se sabe, ¿no? Pero la gente que estaba en el terreno de juego era gente con experiencia, gente ya con muchas batallas, ¿sí? Sí, pero recibir, bueno, vos o sabedes moito mellor, recibir un gol nun partido da importancia desto, case ao principio, case matador. Sí, no, lógicamente es una cosa que no se va a poder levantar. É difícil estar preparados para esa situación, nunca se podrá saber. Está claro que necesitas moita madurez, xogadores que hayan pasado por ese tipo de situacións. É verdad que viñan xogadores de primeira, pero para afrontar estes partidos había que ser de verdad xogadores con entidade. Bueno, pois vimos o que pasaba nesa primeira oportunidade clara do partido, oportunidade que era para o xogador do Murcia Eraña. Estamos a ver como nestes minutos sufría o conxunto deportivista. Bueno, pois imos volver á narración para ver que pasaba nos seguintes minutos do partido. Jukic sacou limpiamente o balón e xoga con José Ramón. Fran, Jukic. Cara Fran novamente. Protexeu ben o balón Fran, xoga con Villa. Villa Stojadinovic, fora de xogo, indica. Xa estaba invalidada a acción, fora de xogo. Indicara o xuiz de liña. Xogada que teremos que ver repetida. Minuto 34 e medio. Vexamos a repetición, semella que non hai fora de xogo. Semella que Sánchez desfacía esa posible posición antirregulamentaria de Stojadinovic. O que o paso do tempo e as lembranzas. José Ramón e Gil sí que lembraban perfectamente a ocasión do Murcia, pero non vos lembraba desde que este era un gol legal anulado. Efectivamente, quizás porque nos acojonó más lo del tiro al palo, ¿no? que la anulación del gol. Pero ata o punto que me preguntaba agora José Ramón, pero se vai ver na repetición, pois xa o bichedes, non? 1 metro estaba por detrás Stojadinovic. É outra xogada que puido cambiar a historia. Pois sí, nunca se sabe. O que pasa é que despois, como ganas o partido 2-0, hai tanta euforia, xa te olvidas de todo, xa non te acordas de si se fallou unha ocasión, si o árbitro anulou un gol, te olvidas de todo, xa non lle das importancia a eso, o que queres é celebrarlo e olvidarte de todo. Objetivo cumplido e... Efectivamente. Jorge, tiene a narración, supoño que en ese momento tamén outro erro arbitral que se acumulaba aos sufridos anos anteriores. Naquela época éramos bastante máis módicos a hora de expresarnos, non éramos tan... Sí que é certo, non se facía tanta polémica, non? Digamos que o que falaban de que eu personalmente considero que no xornalismo deportivo hai excesivo forofismo. En aquela época, pois, nos moderábamos máis. Si, sinalábase que non era fora de xogo e xa está. De feito, a xogada na repetición vese claramente que está en posición regulamentaria, e eu digo, semella que está en posición correcta. Se veía claramente, hoxe en día, diría, un roubo que está en unha posición correcta.
aí o xornalismo deportivo penso que de algún xeito foise desmadrando, por decirlo de algunha maneira. Benito, ti que estabas por aí a pé de campo, sufría moito ali no banco do Deportivo? Acabamos de ver as imaxes de Arsenio. El sufría, xa viveu con moita intensidade, ese partido viveu con moitísima intensidade, con moito sufrimiento. Además, esa xogada protestaba todo, vamos, protestaba o míster, protestaba todas as xogadas. De todos os xeitos, tal como estamos a ver, foi un primeiro tempo no que pasou de todo, Ese, bueno, queimase a cuberta, que por certo foi cunha bengala finalmente lanzada desde o exterior do estadio. Bueno, despois a ocasión clara do Murcia, o gol mal anulado, esas outras ataques dun e do outro equipo. No primeiro tempo houve de todo. Y que el Murcia estaba mejor que nosotros. La primera parte yo creo que... Estaba máis asentado. Sí, el Murcia estaba mucho mejor ubicado en el campo e incluso yo creo que nos perdonó un poco, ¿no? Con aquello de que te comentaba antes, que a ellos les valía el empate y que a lo mejor dijeron, mientras estemos a cero, a lo mejor no dejar las palabras descubiertas, ¿no? ¿Qué ocurre? Que la segunda parte del escenario cambió. Fuimos nosotros más, nos asentamos mejor, fuimos más a por el partido y lo conseguimos. Xosé Ramón, quizáis iso de que un equipo lle vaya ao empate, é posible que tamén afecte negativamente a ese equipo? Pero, máis que nada polo pensamento que pode estar na cabeza. Eu prefería que nos valiera o empate, pero sí que o Murcia se viu abaixo da segunda parte. Da primeira parte estou vendo que é un partido un pouco loco, non? Tanto para un para o outro, nadie tiña o control. De feito, bueno, eles se poden adiantar, se nos anula un gol, entón fai que o partido, pois, calquera dos dous, pois, houvese ganado moito esa da primeira parte. Sin embargo, da segunda, creo que ou recordo bastante que fomos moi superiores. Superiores ao Murcia, que chegaba a este partido, ademais, como ti decías ao principio, despois de estar case toda a Liga, desde a terceira xornada, en posto de ascenso. Claro, chegar a este último partido, con esa presión tamén, que tivemos todo o ano en posto de ascenso directo, e agora o podemos perder. Iso tamén influe. Bueno, eu penso que precisamente o Murcia tiña que chegar a este partido pois en unha situación anímica realmente moi fastidiada, porque despois de estar prácticamente ascendido. Chegar e terse que xogar ao ascenso no último partido e fora da casa. Quedou tocado despois, porque ademais perdeu a promoción claramente co Zaragoza. Bueno, pois aí o Murcia perdeu tamén anos e anos de volver á primeira división. Estamos xa no segundo tempo, imos escoitar. O Murcia directamente, con que apuro sacou ese balón Joshua a córner. Observen a repetición, qué perigoso é este home nos lanzamentos a balón parado. Balón cara ao segundo pau. Atención, e sacou baixo os paus Aspiazu. A gran oportunidade para o equipo murciano, contraataque do Deportivo Villa, trataba de meter cara a Fran e Aspiazu, que acaba de salvar baixo os paus no minuto 2. Aí está a repetición, o remate de Sánchez. Tocou lixeiramente Josu, pero finalmente foi Aspiazu o que conseguiu. Atención, o erro de Djukic. O balón que se leva Comas xoga con Aquino. E Martín Lasarte o que retrasa. Bueno, pois o segundo tempo empezaba con Murcia presionando. Eu creo que máis que mérito do Murcia era un poquinho nós que todavía non estábamos ben asentados do terreo de xogo. Estábamos bastante nerviosos, o tempo pasaba, entón eso facía que o Murcia pois estivese un poquinho máis cómodo, pero creo que empeza todo a cambiar un poquinho a partir de aquí. Sí, pero estamos a ver como realmente tampouco desde o banco vían claro, a cousa como estaba. O que pasa que, seguindo o que falamos antes da teoría de Felipe Mesones, o Murcia empezou ben a primeira parte, pero foi afogando, como fixo na Liga, aquí pasou igual. Y el gol en contra les afectó muchísimo, porque ellos tuvieron ocasiones, les valía el empate, no llegaron a concretar ninguna y recibir un gol yo creo que para ellos fue un mazazo tremendo. Más que nada, flaco, como estamos vendo ahora, que eles siguen tendo ocasións e non marcaban, e cando marcou o gol Deportivo desapareció. Desapareció absolutamente. Imos ver, porque realmente estamos a piques de chegar a acción decisiva quizáis do partido. Albistigui perdeu ante Aquino, pero en falta a acción do capitán murciano. Segunda apreciación de González Leque. Djukic sacou a falta, balón para Fran. Hoy se vende Correa. Abre cara a Sabín Bilbao. Atención a Sabín Bilbao. O centro, primeiro pau. Gol de Stojadinovic. Minuto 8 e 15 segundos. Stojadinovic acaba de conseguir o primeiro tanto do encontro. Riazor que se cae
ante os berros de xúbilo dos afeccionados, o banquiño do Deportivo completo que saltou o céspede. Observen o yugoslavo que mesmo se sacou a camisola, e a repetición con dentro de Sabin Bilbao. Non chega Villa, tampouco Fernández, e Stojadinovic, que non ten máis que empurrar o balón ao fondo da meta de Fernández. Unha nova repetición do tanto que pode situar o Deportivo en primeira división. Gran xogada de ataque culminada por Stojadinovic, gran narración de Jorge Mariñas. Jorge, qué emoción, ¿no? Efectivamente, penso que, a pesar do que comentaba antes, de que intentaba ser algo comedido, aí se nota de algún xeito que non podía e tiña que expresar todo o que tiña dentro. Ese gol serviume... Sí, dime. No decía, co 0-0 estás nervioso, con un 0 ainda te pos máis nervioso. É curioso, é increíble. Porque máis preto, claro, ahora sí que hai medo a que non se ascenda. É increíble, é terrible, non? A perder o que has conseguido, claro. tienes, non? Ahora só tes casi no peto. E dicía Xosé Ramón que o ascenso deportivo vai ser lembrado sobre todo polos goles de Stojadinovic, un xogador que dicías, bueno, porque tampouco estaba participando tanto, e todos lembramos a Stojadinovic, e ti incluso lamentabas que perdoaches unha ocasión despois, non? O que o fútbol é que o historia. A mí me fastidia porque non defende, non participa en ataque, sin embargo, está ali para meter eses dos goles, non? Ti eres consciente que isto é un titular, non? Que Stojadinovic non fai nada, non defende, non tal, pero os goles de Valgo Deportivo non lle quito mérito, pero o que é o fútbol, non? Aí todos pelexando, estoja arriba, prácticamente sin facer nada, bueno, pois en dúas accións, como pasa a ser o héroe do partido, non? Do ascenso. Eu confeso que tampouco lembrara que o Murcia tiña tantas oportunidades, porque incluso despois dese gol, mira, sí, aquí con este cabezazo... El Murcia despois del gol se va arriba, empieza a dejar espacio. Claro, nosotros, estás aquello, como decía antes José, ¿no? Que has conseguido el gol y que no lo quieres perder, pero en el momento en que te asientas y consigues hilvanar 3-4 pases, llega el segundo gol rápido. Pero eu estou de acordo contigo, porque ves ahora o partido e diste como o Murcia pudo chegar tantas veces e ter tantas ocasións de gol, non? Ainda tivo algunha máis, escoitamos. O Murcia agora abrindo as súas filas, o Deportivo pode marcar máis. Sí, desde luego ahora tenemos más opciones, porque el primer tiempo ellos estaban con una tupidísima barrera y que no nos permitía apenas jugar. En esta ocasión, o Deportivo que tentaba ser o contragolpe estivo máis rápido. Ricard tamén levaba vantaxe, non tivo problemas para acceder a Fernández. Cortou Albistegui. Tocou Juanjo. Atención a Eraña. O disparo de Eraña. Josu, que non chapou inicialmente, o susto no corpo de todos os afeccionados. E finalmente o porteiro deportivista que se fixo co balón. O saque longo. Stojadinovic que non chega, corta Juanjo. Fran. Eraña. Tocou Juanito, balón chega a pés de Fran. Fran cara Villa. Posición correcta de Villa. Atención a internada de Villa na área. O remate que desvía Fernández a córner. A oportunidade no contragolpe de Villa. Posiblemente tamén o dianteiro do Deportivo estaba... Dicía agora mesmo Xosé Ramón que estaba roto o partido. Por certo, tu irmán daba así uns pases un pouco daquela maneira. Vaya pases que metía Fran. A verdade que meteu varios pases en ese partido que... para ter o... No, nese partido non. En todos os partidos. Era un absoluto espectáculo. A veces, vou contar unha anécdota sobre os pases de mi irmán, porque a xente moitas veces o criticaba porque non tiraba a gol, non? Porque pasaba demasiado estando cerca da portería e non tiraba a gol. Entonces, un día, me acordo en unha peña, cando fomos a inaugurar unha peña, Arsenio lle contestou a xente dicindo mira, prefiro que ellas meta ali o compañeiro porque sale máis rentable, porque ao mellor de 10 tiros que tira a portería, pois marca un. Sin embargo, cando ellas pon ali a Bebeto, a Estoja, esta xente, pois ten máis rentabilidade. Imos co cravo que acabou de pechar o ataúde do Murcia. Tocou Fran, balón para Sabin Bilbao. Villa. Kanatralovski. Atención, posición correcta de Stojadinovic. Sai Fernández, o remate. Gol de Stojadinovic. Minuto 30. Stojadinovic que acaba de marcar o segundo tanto do Deportivo. Subido á grada, felicitándose el mesmo co público por este segundo gol. Felicitado por todo o mundo que se atopa nas pistas con a consecución deste segundo gol a prol do Deportivo.
Era correcta posición de Stojadinovic o pase de Kanatranovski, perfecto. Stojadinovic que salva a saída de Fernández, marcando o segundo tanto. Unha nova repetición. E o segundo tanto para o Deportivo. Restan 14 minutos para chegar ao 45 desta toma. Se aprecia perfectamente a posición correcta. Arsenio, con esto casi se sentencia, ¿no? Con este gol que casi se sentencia o partido. Con este gol, bueno, vamos a ver, eu espero que sí. O Murcia ten que abrir máis as súas filas aínda e o Deportivo ahora está xogando ben. Xa está bombeando moitas pelotas, sobre todo nas faltas, que son moi peligrosos, sí. Pásanos en todos os enxogos históricos, sempre tantos invitados como os xornalistas que estamos aquí, isto xa non pasa, non? Que alguén a pé de campo poida entrevistar neste caso a Arsenio Benito, agora é absolutamente impensable. Agora estamos tan marcados literalmente que ten que ser ao final do partido, co fotocol, con ese canto. Que agora, pero aquelo era se non é o cuarto árbitro, é o quinto, se non o delegado, se non o xefe de seguridade, votante de calquera sitio. De feito, hai ocasións que o terceiro árbitro parece que está máis ocupado do que fan nos banquillos que do que está a suceder realmente no terreo de xogo. A ver, Xosé Ramón Gil, que vendo o partido, realmente o Deportivo que fixo neste encontro foi aproveitar as súas oportunidades moito mellor que o Murcia, polo que estamos a ver. Sí, yo lo que estamos viendo es un poco, sobre todo la ansiedad del Murcia una vez que nosotros conseguimos el primer gol, ¿no? Porque el Murcia realmente creó más ocasiones que nosotros. Nosotros, pues, viendo el partido, parece que estuvimos esperando las nuestras y que luego las metimos, ¿no? Sí es cierto de que luego, como se puede ver en el segundo gol, por ejemplo, como está defendiendo el Murcia, es inviable. Tienes ahí toda una autovía por dentro, o sea, en medio del campo, ¿no? Dicía Xosé Ramón que ese gol foi unha liberación absoluta, xa. Ese segundo gol. Sí, porque o primeiro todavía sigues tendo medo, nunca sabes o que pode pasar, sin embargo o segundo gol che dá moita máis tranquilidade, o rival o mata. Entonces aí o rival é cando xa, bueno, pois vai un poquinho desesperada e ti todavía ainda tes máis o control sobre o rival, sobre o xogo, eso fai que estés moito máis seguro. Por certo, eu sempre pensei que o 2-0 é un resultado un pouco tradicioneiro, un pouco perigoso, porque aí faltaran nada máis que 14 minutos, non? Pero co 2-0 se marca un gol o Murcia, entón empezan os nervos outra vez no Deportivo e a ver que pasa, porque creo que o 2-0 parece que, bueno, xa está todo feito, que tal, e, sen embargo, é un resultado moi perigoso. Sí, é peligroso, pero non dá medo. O que dá medo é un 0, porque se o Murcia lle vale o empate, evidentemente, esa diferencia de ir cun gol ou cun 2. Pero quero dicir, con isto de que con 2-0 pode haber equipos que se relaxen pensando que xa está todo feito. No, en ese partido no había. En ese partido nadie se podemos asegurar que ese partido relajación no habíamos, ni aunque fuésemos 4-0, porque era mucho lo que nos estábamos jugando. Lo teníamos en la mano. Hasta Estoja ahora está defendendo. Ahora xa non se quedou arriba, ahora xa vais un pouquiño máis. Non sei se ha avisado por Arsenio, por o míster, a balón parado que sabéis. Pero así era a tarde de Estoja, porque marcou o gol anulado, os dous goles, e esa clara ocasión que tuvo, pudo marchar para a Coruña tendo un monumento, vamos. Imos volver para vivir estes intres do partido nos que se marcha por certo flag. Alrededor de 30.000 afeccionados que enchen o estadio de Riazor. Ricardo Alvis, que vai a ocupar o seu posto sobre o céspede nestes 4 minutos, 3 minutos e medio concretamente, que restan para a conclusión do partido. Fran, un premio a este final de temporada tremendo. Sí, esperemos que este sea el resultado definitivo. ¿Ves que se puede mantener este resultado? Sí, la verdad que sí. Pienso que está casi todo resuelto. La verdad que va a ser muy difícil que remonten este 2-0. Villa, que a pesar dos seus problemas aguantou sobre o céspede. Stojadinovic. Alvis. Por la dereita entra José Ramón totalmente solo. Balón para José Ramón, posición correcta. Atención a José Ramón que encara a Fernández. Vaise José Ramón. Pechado o ángulo e rematou fora. Echouse moito o ángulo de tiro. Esa faciana de Xosé Ramón non é que agora mesmo estea vendo esa xogada, non. Desta sí que te lembrabas, ademais, porque lamentas tanto non metela, aparecerías nos libros de historia como un dos goleadores do partido. Efectivamente, me acordo de dúas xogadas, sobre todo dese partido. Unha porque había perdido un balón, había creado o Murcia unha ocasión clara de gol, e, sin embargo, esta me dou pena, sobre todo co tempo, e me lamento moito de non haber marcado porque, bueno, pois en ese partido tan histórico marcar un gol
pues a todo o mundo lle hubiese gustado, non? Aunque vai ser claro, aí xa ninguén pensaba niso, todos estabades aí para que o árbitro indicara o final ahí e poder celebrar. Ahí estaba, ya, acabó la jugada, para atrás, vamos. Por certo, Gil, este que foi o teu último partido coa camiseta do Deportivo. Sí, efectivamente, foi mi último partido e, lógicamente, guardo un gran recuerdo. Sí, aí estamos chegando xa a ese final, Jorge, xa estaba todo decidido. Estaba todo decidido, eu preocupado, explico. Se o Deportivo ascendía, había posteriormente un especial. Entón, eu tiña que presentar o especial, despois de facer a retransmisión. Eu recordo que os últimos minutos fixen a retransmisión de pé, esperando que González Leque indicase ao final do partido, darlle paso a Benito Gorles e sair correndo os set que estaban no pabillón dos deportes. Pois imos ver como narrabas de pé esos últimos minutos do partido. Atadón cara adiante. González Leque consultando o seu reloxo. Final neste momento, final do partido Deportivo en Primeira División. Arsenio, por fin conseguimos. Conseguimos, sí, conseguimos. Va, está bien. Arsenio que quere estar alegre xunto aos seus pupilos con todo o mundo. O campo ahora está completamente abarrotado de xente. Vamos a falar. Sabino, por fin conseguimos. Sí, por fin ha sido. Hemos esperado mucho tiempo y bueno, al final nos ha sonreído la alegría. Una experiencia inolvidable esto, ¿no? Sí, yo creo que sí, creo que como esto no se puede vivir nunca. Gracias, Sabín. Vamos a hablar con José Ramón, que está asediado. José Ramón, realmente una experiencia increíble. Sí, increíble, creo que no me... Durante toda mi carrera deportiva creo que no me va a tener esta gente tan maravillosa, ¿no? La camiseta. Estás muy emocionado. No, joder. Sí, normal, después de tantos años, o Deportivo esperando subir a primera, bueno, ni más ni menos conseguimos con este equipo que merecíamos, ¿no? Presidente. Ya nos conocemos de sobra. Presidente, por fin se consiguió. Sí, se consiguió al fin. Yo creo que era lo que pensábamos. El equipo estaba en ese momento que hasta se quemó el meigallo, me cago en la puñeta. Tenía que ser, ¿no? Efectivamente. Ahora xa non queda nada. Bueno, pois aí sí que xa era un momento de felicidade absoluta, histórico, bueno, polas declaracións de todos, por esas entrevistas ao final, como saltaba o céspede aos aficionados, e sempre unha lembranza deste partido, pois é botela, non? José Gil, que creo que nos truxeches aquí, pois unha lembranza dese partido física, digo. Sí. Es la camiseta que yo portaba aquel día, una de ellas, porque otra me la arrancaron. Sí. Pero como tenía la de respuesto en el vestuario, esta la guardo con un buen recuerdo, o sea, con muchísimo cariño, ¿no? Yo estaba viendo las imágenes ahora y, José, yo creo que ahí nos pillaba un poco de pardillos, porque hoy en día pita el árbitro al final y cogemos el túnel de vestuario echándole leche, eu me quedo ca imagen de cando pita susto o árbitro, ao final, Estoja se abraza, quer se abrazar a ele, o árbitro dille, déxame en paz. O primeiro que colle Estoja é o árbitro. Que, por certo, daquela tamén podíamos entrevistar os árbitros, Sí que se podía, e falaban. Lembro incluso deste de González Leque temporadas despois en Riazor e facerlle alguna entrevista, curioso, como cambiou tamén todo iso. Bueno, realmente os cambios son radicais en todos os sentidos. Eu penso que o fútbol vai evolucionou en uns casos para ben, en outros para mal. Escoitábamos esas entrevistas que se facían ao final do partido, na emoción xusto de rematar, pero con un pouco a cabeza máis fría, quizáis con outro tipo de preguntas, con outras respostas, queremos escoitar algo máis de dentro dos vestiarios. Martín, hai un proverbio, un dito galego que di que o santo sempre o mete os porteadores, porque os meniños sempre van diante. Neste caso, os meniños foron o Murcia e o Deportivo ao final conseguiu meter o santo na iglesia. Sí, hay una cosa muy clara, ¿no? Este era un partido más de Liga, era una final por la connotación que llevaba, ¿no? Dos equipos que se jugaban el ascenso, pero era el último partido de Liga, ¿no? El equipo logró el objetivo que era ascender dentro de los 38 partidos. A ver, Martín Lasarte non entendeu a pregunta. Sí, que contestou unha vez. Tantos anos máis tarde, como era esa pregunta? Pois eso, o dito que din que os santos sempre meten os homes que levan o santo a andaina, e os meniños non, os meniños van diante na procesión
non meten o santo dentro da iglesia. Agora acabo de explicarlo moito mellor. Agora sí que se entende. Entendei ben claramente, Martín xa entendía. Martín respondeu o que ti lle preguntabas, realmente, non? Creo que Martín xa propagou ese dito por todo Uruguai, que xa é por ali moi coñecido. Bien, unha pregunta para vosotros, para vos dous. Despois de unha temporada de tanta tensión e dos momentos difíciles que vivía Arsenio nos vestiarios, había nos vestiarios algunha corrente que non estivera de acordo con él ou estabades todos a morte co adestrado? Bueno, yo creo que estábamos todos... Es más, Arsenio hacía que estuviésemos a muerte con él. Era una persona que, bueno, dentro de sus manías, luego te daba muchísimo cariño, Arsenio era muy cariñoso, era muy puntilloso, pero también te trataba con muchísimo cariño. O sea, tendencia de que él no siguiera, ninguna. Tanta tensión viviu Arsenio que, bueno, nada máis terminar o partido de conseguir ese éxito, decidía que non ia continuar. Posiblemente, por non decir seguramente, no seu último encontro no banquiño do Deportivo. Sí, así é, sí. Eu no meu último asentamento no banquillo, para min ten unha significación especial. Yo estaba tranquilo estando Arsenio al frente del equipo. Ahora él dice que no va a estar. Bueno, ya veremos, pero de alguna manera tendrá que estar. Bueno, pois non estivo nesa volta do Deportivo a primeira, cando menos nas primeiras xornadas, Xosé Ramón. Aí non estivo. Despois sí que hubo que chamalo para apagar o incendio. Sí, o equipo en primeira división a verdade é que non tuvo moita fortuna. Sí que despois tuvo que chegar para, bueno, pois como sempre, pois no último partido, pois o equipo manterse na categoría, na máxima categoría. E a partir desde aí, pois xa non se pasaron tantos apuros. Aí nace o Superdepor, o equipo se empeza a ter e optar a títulos importantes, a corearse cos grandes. Mira, estamos a ver imaxes do que foi esa festa en Catro Camiños, unha festa que non se vivía na Coruña, pois desde había, pero tempos e tempos e tempos, Porque claro, un ascenso a primeira, 18 anos despois, Jorge, era para celebrar. Efectivamente, como decía ao principio, a cidade estaba volcada co equipo e tiña unhas ganas de poder, de algún xeito, sacar toda esa tensión que tiñan dentro e ao final do partido quedou patente aí na Ponte de Catro Camiños. É curioso porque agora vemos estas imaxes, a Ponte de Catro Camiños e tal, e despois resulta que foi unha imaxe moi habitual na historia do Deportivo, e esta, sen embargo, é unha imaxe histórica. As imaxes da Fonte de Catro Camiños, que afortunadamente para o Deportivo sí que foron máis frecuentes, non esas imaxes, anos despois, como ti decías, Xosé Ramón, cimentado todo, primeiro naquel gol de Vicente Celeiro, que salvaba o equipo do descenso, e despois neste ascenso, Sí, a verdade é que sempre o equipo sempre peleou por algo, dentro negativo ou positivo, pero todos os anos sempre peleaba por algo. Bueno, pois, por fortuna, a partir desde aí, pois o equipo se empezou a corearse cos grandes en España e incluso por Europa. Falamos ao longo do programa do moito que cambia o fútbol en moitas dos aspectos, bueno, no caso da nosa profesión, pero tamén no que son os equipos, non? Equipos que agora mesmo é impensable, quizáis, que pasen cousas como a que agora imos contar, porque aquel era un Deportivo, por decirlo así, de currantes, pero tanto que, bueno, pois, algúns dos seus futbolistas pois tiveron que despois poñer negocios para gañarse a vida, seguir traballando durante anos, non é como agora que os futbolistas xa saben prácticamente coa vida resolta. Temos aí un deles, pois Sabín Bilbao, por certo, chave naquela temporada porque xogou todos os partidos, sabimos que foi o que deu o primeiro gol do encontro, pois resentando o que é unha panadería na Coruña e durante todos estes anos el quedou na Coruña encantado, ademais é unha persoa pero entrañable, sensacional, e bueno, pois aí está co seu negocio, que é o que leva durante todos estes anos, lembrando claro do que foi tamén aquel éxito para él. Por certo, un Sabín Bilbao que marcou o primeiro gol do Deportivo na súa volta a primeira en Mestalla. Sí, hombre, entonces éramos todos compañeros, como quien dice, y trabajabas y tenías que sacar las cosas adelante. Fue bonito por eso, porque llegó el minuto 90 y estábamos ascendidos, entonces es lo más bonito que pueda haber. Espero que esté buena la bica y que lo disfrutéis. E que nos manda Sabín Bilbao esta bica que agora imos repartir cando menos aquí os que estamos na mesa e que aquí gozaremos, pero creo que antes quería Steven e tamén Xosé que me está pedindo rapidamente un apunte. É que Sabín chegou, cando ficharan a Sabín Bilbao, chegou con Santi Francés, co fichaxe estrela era Santi Francés. Sí, Sabín veo de recheo. De recheo, o presidente dos estados, llévate este tamén que tal e cual. E depois resulta que foi un dos escasos flaco
que xogaron os 38 partidos nesa temporada. Y además a un nivel altísimo. No solo que los jugara, sino que jugaba a un nivel siempre de 7-8 hacia sin arriba. Sin ser suspendido, sin cartóns, que decir, para mí foi tamén un dos puntares do equipo. Ti tamén querías apuntar algo, non? Mentras eu vou repartindo aquí a bica para todos. Decía Sabín que era un equipo de compañeiros, un equipo humilde, tan humilde que a xente non se pode imaginar que nos cambiábamos en Riazor e íbamos dos nosos coches particulares a adestrar a Torre en segunda e en primeira división. Isto, hoxe en día, pois, a quen se lle conte non é creíble, non? Adestrar a Torre cando estaba desde a Torre, porque eu lembro de seguir o Deportivo e ter que perseguir o autobús para ver onde ia adestrar. E non xo decían, Sí, curioso. Yo recuerdo épocas que íbamos a entrenar a Carral. Sí. O sea, que cogías el autobús e ibas a entrenar a Carral. Temos confianza en Sabín e as súas bicas? Las repartimos, non? Para lembrar o que foi aquel ascenso histórico. Pero non sei que pensades, como vivides todo aquelo, xa para despedir, unha conclusión última. Jorge, Benito, todos, Jorge. Bueno, para min foi un momento histórico como aficionado do Deportivo e como profesional do xornalismo. Eu tive a fortuna de facer moitas retransmisións de moitos deportes diferentes, vivir grandes alegrías, pero, sen dúbida, esta non vou dicir que a máis grande, porque realmente é moi difícil decir unha, pero unha das satisfaccións máis grandes que tengo como aficionado e como profesional. Gracias, Jorge, pola tua presenza, foi un placer. Gracias a vos por invitarme a participar nestes lembranzas tan maravillosas. Benito, o mesmo, un placer. Sí, pues, encantado. Habrá que volver. Sí, non? Sí, tranquilamente. Non queda máis remedio. Non queda máis remedio. Bueno, Xosé Gil, moitas gracias por vir. Bueno, eu sei que durante o partido, durante o programa, incluso hubo emoción en todo o que fixemos. Bueno, pues nós tamén estamos encantados de poder lembrarnos. Yo encantado de venir, además, no sé, tienes, no sé, recuerdos que a lo mejor los tenías ahí en algún rinconcito, ¿no? Sí. Pero que ahora afloran y te da mucha ilusión recordarlos. Moitas grazas, don José Gil, tamén Xosé Ramón, agardo que tamén disfrutaras de todo isto. Moito. O que pasa que, bueno, cando te ves tan xoven, pois sempre Mira quen vai falar, pois se conserva exactamente igual. Pero sí que se botan de menos eses anos, sobre todo cando eres xogador, porque o botas tanto e tanto de menos, pero encantado de estar aquí. É unha conclusión, os xornalistas envellecemos moito peor que os futbolistas. Sí, bastante peor. Queda claro. Bueno, moitas grazas a todos. O Deportivo acababa con esa longa noite de pedra ascendendo a Primeira División. Anatolowski. Atención, posición correcta de Stoyaninovic, Xavi Fernández, por remate, el gol de Stoyaninovic. Se puede comparar, esta gente merece mucho más que hacerse. Pero bueno, Bosque Deportivo. Hoy se quemó el gallo. Al principio del partido se quemó el gallo en Riazor. Primero pasamos mucho miedo por lo que podía ocurrir, pero yo creo que esa fue la auténtica realidad. Es que el gallo se quemó hoy en los primeros minutos de juego.